Buenas tardes a todas e a todos. Benvidos no nome do reitor, que por problemas de axenda non poido estar hoxe connosco, pero para min é un placer hoxe presidir esta conferencia do Foro Pensando en Educación, unha iniciativa que comezou o ano pasado polo Concello da Coruña e ao que este ano sumámonos dende a Universidade. Hoy temos o prazer de ter con nosotros a doña Miriam Campos Leirós, que vai a dar unha charla sobre a educación ecosocial para xerar cidadanía. En primer lugar, imos dar a palabra ao don Jesús Javier Celemín Santos, que é o Concelleiro de Educación, Memoria Histórica, Innovación, Industria e Emprego do Concello da Coruña. Muchas gracias. Bienvenida Miriam Leirós, que nos va a deleitar hoy con una conferencia muy interesante y por supuesto dar las gracias a María Pilar García de la Torre, que es la vicerrectora, y en nombre del rector darles las gracias por acogernos siempre en este foro. Hoy somos pocos, pero no vamos a perder la intensidad de la conferencia ni de este acto. Agradecer a todos ustedes la presencia y sin más pues le voy a pasar la palabra a doña Pilar García de la Torre para que haga un semblante de la conferenciante. Gracias. Moitas gracias, Celemín. A UNESCO, a través do seu programa de Educación para o Desenvolvemento Sostible, traballa para facer da educación un componente máis importante e visible da resposta internacional á crise climática e tamén para cubrir os obxectivos de desenvolvemento sostible, en particular o obxectivo 4.7 sobre educación para o desenvolvemento. Tamén o Consello de Europa publicou moi recentemente, en xaneiro deste ano, unha serie de recomendacións que, en consonancia coa comunicación sobre o Espacio Europeo de Educación, o Pacto Verde Europeo, así como outras iniciativas fundamentais, recoñecen o papel que xogan a educación e a formación na transición ecolóxica. Os estudantes de todas as idades deben ser capaces de desenvolver os coñecementos, as habilidades, as actitudes que lles permitan vivir de forma sostible, cambiar pautas de consumo e produción, adoptar estilos de vida máis saludables e contribuir individual e colectivamente á transformación das nosas sociedades. No obstante, todos sabemos que, a pesar de décadas de esforzos e iniciativas, a aprendizaxe para a sustentabilidade ambiental aínda non é un componente sistémico de políticas e prácticas na Unión Europea. Neste senso, vemos como moitos colectivos xuvenís se manifestan para pedir respostas aos gobernos en relación á crise climática e da biodiversidade. Polo tanto, é agora o momento na que a alfabetización ambiental debe ser unha prioridade na educación en todos os niveis educativos, dende os máis cativos de infantil hasta os niveis universitarios, tanto na educación formal como na educación non formal. Somos responsables de que as novas xeracións interioricen os valores ambientais que favorezan a construción dunha nova economía máis forte e sostible e que facilite aos líderes a toma de decisións de protección ao medio ambiente. Por todo isto, hoxe temos o prazer de contar coa presencia de Miriam Campos Leirós, que defínese a si mesma como educadora e intérprete ambiental. A nosa invitada é mestra de Educación Primaria no sistema público desde fai 20 anos e coordina o colectivo Teachers for Future en España, donde trata de subliñar os valores da cultura e a ecoloxía. Algo que me chamou moito a atención é que pos na túa páxina con acento galego. Este colectivo independente de docentes preocupados polo estado de emerxencia climática actual realiza accións concretas para cambiar a xestión dos centros escolares, fomentar a educación ambiental e favorecer o contacto do alumnado coa natureza. Miriam Campos é, ademais, mentora da Rede Galega de Educación Dixital.
Compaxina o seu traballo como mestra con unha importante labor de divulgación sobre educación para a sustentabilidade e colabora, por exemplo, no El Diario de la Educación e na revista El Asombrario and Company do Diario Digital Público. Participou activamente na Conferencia das Nacións Unidas sobre o Cambio Climático que tivo lugar en Madrid no 2019 e é autora de proxectos como Plastic Off ou Cultureco. Recentemente, ademais, creo que o pasado ano se organizou o primeiro encontro presencial de Teachers for Future en Spain, en Madrid, para intercambiar ideas, experiencias e boas prácticas en pro da sostenibilidade no ámbito educativo. Polo tanto, teña a palabra doña Miriam Campos. Moitas grazas a vicerrectora e grazas ao concelleiro Celemín. E, bueno, é un placer estar aquí, estamos casi en familia, non? Entón, pois, moito mellor, porque as persoas xuntas mellor se entenden. Bueno, vou a dar comenzo. Cando tiven que preparar esta charla, non? Estaba pensando no título, e este pareceume un título bastante suxerente porque quería encadrar un pouco un resumo do que eu quería transmitir. Pero claro, máis adiante, cando leía, dicía, carai, educación ecosocial, vaya concepto, non está tan achegado á xente, e para xerar cidadanía. Claro, tamén tendo en conta o momento convulso que estamos vivindo, en que todo é polarización, todo é individualismo, que é realmente agora mesmo cidadanía, ou que concepción podemos ter de cidadanía, ou somos todos igual de bons cidadáns, ou cidadás. Entón, cando un se alonsa dun concepto, é bo, cando se perde a perspectiva, é bo alonsarse e volver ás orixes, e entón isto foi o que fixen para aclarar este concepto, e remitirme ás orixes romanas. Lembremos que, como todo, hai unha evolución, por sorte, porque na antiga Roma non eran todas as persoas, tiñan o estatus de cidadán, non? Somente podía ser cidadán aquela persoa que tiña o honor de vestir unha toga, e, de feito, as mulleres non tiñan este estatus. Así que, como todo, e como todo tamén a educación, ten que ir mudando cos tempos. Por iso, despois, achegueime a que sería o concepto de cidadanía que aparece hoxe en día na Real Academia da Lingua. En este caso, sería a terceira acepción a que máis se me asustaba, non? Un comportamento propio do bo cidadán. Carai, pero tamén isto é algo un pouco subxectivo, non? Porque que é ser un bo cidadán hoxe en día? Hoxe en día en que todo é o conmigo ou contra min, en que en función do medio de comunicación que un lea, as cousas están ben ou están mal, e que precisamente, non quero acusar os medios en sí, porque é un momento moi convulso en que se busca precisamente este individualismo e esta polarización, non? Entón, encadrando isto, que é un foro de educación, teríamos que pensar se existe unha competencia para a cidadanía, unha competencia cidadá. E aquí teríamos que facer unha aclaración. En educación, en o sistema educativo, dende hai uns anos, xa non se fala de contidos, é dicir, os contidos serían sumar, restar, leer, multiplicar, falase de competencias, é dicir, como empregamos eses contidos para o desenvolvemento na vida. Un pode saber os puntos cardinais, todos estudamos os puntos cardinais nas escolas, norte, sur, este, oeste, pero mellor non temos a competencia de orientarnos nunha cidade. Entón, esta transferencia do coñecemento dos contidos en sí mismo ás competencias é o que nos dá, o que nos califica, ou o que nos fai suficientemente competentes. Pois si existe unha competencia cidadá. Agora non fai falla que leades toda a definición, podedes encontrala na nova lei educativa que entra en vigor nos cursos impares en primaria e en todo infantil, tamén algúns cursos da ESO, non? Esta competencia cidadá, que ven prescrita e que non é, inda que haxa, como dicía outra vez, algún medio de comunicación por aquí podeme matar, pero sí que é certo que foi unha lei educativa moi polémica porque en España temos esta tendencia a identificar a lei educativa co goberno que este en ese momento gobernando, non? Pois máis alá destas críticas que temos escoitado, esta lei educativa
honestamente marca para min un antes e un despois, porque ven redactada en función a certos preceptos e indicacións da Unión Europea, recolle principios e postulados da UNESCO e, polo tanto, é para min unha lei que fai totalmente, como decía, un punto de inflexión. Entón, resumindo un pouquiño esta competencia cidadá, podíamos dicir que hai 5 puntos fundamentais, non? Fala de participar plenamente na vida social e ética. É dicir, os nenos e nenas que temos agora nas escolas non basta con que saiban sumar, restar, ler, teñen que tamén ter unha capacidade crítica e participar na sociedade. Pero teñen espazos de participación realmente os nenos e nenas? Ou realmente é un reducto da sociedade que recibe o que os adultos lle damos? Este é un interrogante que deixo aí e que despois volverei sobre el. Temos que ter coñecemento sobre acontecementos mundiais. Ningún de nós, e tampouco os nenos que ven os medios de comunicación, son alleos a acontecementos como a guerra de Ucraína que está sucedendo agora mesmo e reciben esta información moitas veces sin poder encaixala dunha maneira elocuente ou dunha maneira concreta con capacidade de xestión emocional. Teríamos que ter tamén reflexión crítica sobre grandes problemas éticos e estes nenos e nenas terán que ter esta capacidade crítica para tamén saber se algo é bo ou malo e ter unha reflexión ou unha proposta de mellora, un compromiso activo coa sostenibilidade e un desenvolvemento dun estilo de vida sostible. Bueno, pero un estilo de vida sostible en si mesmo veremos tamén o que pode ou non pode ser, porque non temos realmente, xa non falo na educación reglada, en primaria, secundaria, etc. Como sociedade realmente recibimos a información suficiente para saber o que é un estilo de vida sostible, pois é evidente que a información é escasa e casi sempre vai na mesma dirección, non? De meter medo de está chegando aquí o cambio climático, temos que mudar, as consecuencias serán catastróficas, pero non temos ferramentas para facer estas mudanzas nos nosos hábitos e nas nosas inquedanzas, non? Unha vez que encaixamos este concepto de cidadanía e que xa temos un pouco encaixado o concepto tamén dentro do contexto educativo, podemos falar de que sería entón esta educación ecosocial. Pois esta educación ecosocial é, tomando por unha parte este concepto de ecoloxía, ter en conta que todo o que ten que ver coa ecoloxía, todo o que ten que ver co cambio climático non afecta ao planeta en sí como se fora un ente alleo. Afecta ao planeta e, por suposto, afecta ás persoas porque somos os que habitamos en el. E esta afectación, como en todas as crisis, é unha afectación desigual. Non afectou igual a pandemia en función do tamaño da nosa carteira, porque quen tiña unha casa no rural ou en zonas máis privilexiadas puido mudar, e quen tiña casa sin balcón ou convivía ou tiña un piso compartido, pois tamén tuvo moitas máis limitacións. Como todas as crises, en función de diferentes factores, a afectación é desigual. A educación ecosocial é esa, ter en conta como diferentes fenómenos repercuten e afectan as persoas. Pero esta educación, o título desta ponencia era Educación ecosocial para xerar cidadanía, non? Non podemos evitar, entón, ter en conta, aquí está o concepto de educación ecosocial, que di precisamente que é unha educación que ten que ter en conta a pedagogía holística, é dicir, onde nos desenvolvemos as persoas, como educamos a estes nenos e nenas que parece que están encerrados dentro de centros educativos, alleos o que está pasando na comunidade, alleos o que está pasando nos barrios, alleos o que está pasando na sociedade. Cando se forman nexos entre o que pasa dentro das escolas e o que traspasa fora e se crean eses nexos con comunidade, asistimos a unha educación integral e forman parte desa sociedade activa a que antes facía referencia, non? Tendo en conta sempre pois, o concepto de sostenibilidade. E aquí chegamos a outro concepto que se emprega moito, escoitamos moitas veces, no? Incluso en proxectos empresariais, se son sostibles ou non, ou economías sostibles ou non. Pero aquí vamos a falar de sostenibilidade e de sostenibilidade en relación precisamente ao ámbito ambiental.
O concepto de sostenibilidade, levar unha vida sostible, non é outra cousa que poder levar a cabo o no desenvolvemento, cubrir as nosas necesidades cos recursos que temos, os recursos naturais que temos hoxe en día, sen pôr en perigo as xeracións vindeiras. E isto non está sucedendo. Estamos botando man de moitos recursos naturais que non nos pertencen, que lle pertencen aos nosos fillos, e falo nun concepto de fillos que, inda que non os teña das generacións vindeiras, falase dun concepto de solidaridade interxeneracional. E como medimos isto? Como medimos este consumo que facemos destes recursos naturais? Ata onde facemos uso do que nos pertence ou que non? Desde 1970 estáse medindo en función, faise un cómputo por país e faise un cómputo global, non? Vemos os recursos naturais que hai na Terra, a densidade de terreo e a densidade poblacional. E en función de eso, faise unha distribución dos recursos. Poa facer un silosismo co soldo ou cos ingresos que cada un de nós ten a principio de mes. Nos fan nosos ingresos ou obtemos uns ingresos a principio de mes e temos que estirar eses cartos, eses recursos económicos, ata o día, poñamos por caso, o día 30. Se eu o día 20 xa consumín todos eses recursos económicos, teño que botar man dos recursos económicos do vindeiro mes, ben sexa mediante un préstamo, adquirindo unha débeda ou a maneira que cada un considere. Isto é o mesmo cando chegamos a este límite, superamos este límite de recursos, chámase o día de sobrecapacidade da Terra, que, como dicía, mídese desde 1970. Cando empezou a medirse ese día de sobrecapacidade da Terra, chegamos ao 28 de decembro, é dicir, o 29, 30 e 31 estuvemos vivindo dos recursos que lle pertencían ao 1971. Pero, como podedes ver na gráfica, cada vez estuvemos acelerando este día e cada vez este día de sobrecapacidade da Terra chega antes. En 2021, tuvemos o día de sobrecapacidade da Terra en xullo, é dicir, que agosto, setembro, outubro, novembro e decembro estuvemos vivindo a expensas de recursos que non nos pertencen, que lles pertencen a outras xeracións. O único ano en que tuvemos un pequeno retroceso foi en 2020. Sabedes por qué, verdad? Estuvemos confinados. E isto foi o que provocou o retraso ou este retroceso. Pero estamos en un perigo abusivo, facéndonos os recursos que non nos pertencen. Como decía antes, este é un cómputo global, pero este cómputo faise tamén a nivel estatal. Vos pensades que, estando en abril, algún país podía ter alcanzado este día de sobrecapacidade da Terra? Sería casi, algo inconcebible, non? Pois publicouse este mes que Holanda chegou o 12 de abril o seu Overshoot Day, é dicir, o día de sobrecapacidade da Terra. Holanda, desde esta data, está vivindo de recursos que non lle pertencen aos holandeses que habitan agora mesmo, non? E se todos fixésemos o consumo de recursos naturais como Holanda, precisaríamos 3 terras e media para vivir. Pero non temos 3 terras e media, temos unha sola terra. Non? E este é o concepto de solidaridade interxeneracional que temos que despertar na cidadanía, non só nos nenos e nenas que estamos educando, sino na cidadanía xeral. Este consumo, este día de sobrecapacidade da Terra, chega precisamente por este consumo desaforado, por esta produción masiva que, inda por riba, levamos nun proceso lineal. O noso proceso de vida relacionado co consumo é produción, consumo e desbotar e xerar lixo. Non é un proceso circular, aínda que agora escoitamos falar de economías circulares, tamén economías regenerativas e procesos regenerativos, pero maioritariamente é un proceso lineal. Non? E isto é o que está provocando precisamente este consumo e este abuso desaforado dos recursos e isto que está provocando este quecemento climático, este cambio climático, o que estamos oindo falar continuamente, pero que oímos falar, como dicía antes, dunha maneira moi temeraria, sen ter moitas veces ferramentas hasta chegar ao concepto de ecoansiedade.
persoas que teñen conciencia e consciencia do que está pasando e que ven que non se están tomando as medidas para frenar isto e para ter uns resultados que podan mitigar os efectos. Chegamos a este concepto de ecoansiedade, estamos chegando tamén aos conceptos e ao traballo sobre como nos vamos a adaptar. Xa que é moi difícil mitigar como nos vamos a adaptar, si é que nos podemos adaptar, porque en algunhas zonas podemos adaptarnos e outras non. O que quería presentar fai referencia á gráfica que se pode ver na páxina do panel intergobernamental do cambio climático. É un panel de expertos que está constituído por 167 científicos de máis de 267 países. Por suposto, é un equipo totalmente obxectivo, baseado solamente na ciencia. Este panel intergobernamental non responde a subvencións estatais nen de ninguna empresa, aínda que sí teñen presión para como comunican certos datos e non comunicar todos os datos que coñecen. Pero fan informes, como decía, totalmente sostidos no coñecemento científico, e precisamente acaba de se publicar o sexto informe, que fala do cambio climático. Podedes consultalo na web, son informes extensos, algún deles están publicados tamén en español, non só en inglés, e son extensos, pero quería salientar sobre todo 3 datos que son fundamentais, ou 3 conclusións. A primeira delas, e que se concluiu por fin definitivamente, é que este cambio climático, este cocemento, é a primeira vez que se produce por consecuencia do home. É dicir, ao longo da historia non da humanidade, da creación do universo, houve outros cambios climáticos, pero foron cambios climáticos que se produciron de formas naturais. Esta é a primeira vez que asistimos a un cambio climático que foi provocado polo home. E isto está demostrado. Que se están alcanzando puntos de non retorno, que aínda que agora mesmo tomemos medidas, hai certas cousas que non vamos a recuperar, certos glaciares. E os glaciares en sí podemos velos como algo lonxano, pero isto é un efecto de alas de bolboreta, non? O que se derrete alá supón uns centímetros máis mesmamente na Costa do Grove, na Illa de Arousa, por poñer unha repercusión que temos aquí preto de nós, non? E o terceiro punto é que canto máis suba a temperatura, non vamos a ter máis calor. Moita xente escoita o cambio climático e asocia con, máis calor, incluso algún político en algún momento se permitiu decir, menos gasto de calefacción. Non. O cambio climático supón fenómenos meteorolóxicos adversos con todas as súas consecuencias, é dicir, secas cada vez máis continuas que farán as terras menos fértiles e, polo tanto, maiores hambrunas, porque cando non hai terra fértil donde nada plantar, nada medra e, polo tanto, non hai gando, e temos que ter esta altura de miras para non mirar só o noso territorio nacional, mirar un pouco máis abaixo, e que os movimentos migratorios tamén teñen unha causa. Temos que ter en conta tamén que estes fenómenos meteorolóxicos adversos van a ser cada vez máis virulentos. Se as secas son máis prolongadas, cando chega a chuvia, non chega como que coñecemos en Galicia, son tormentosas, son virulentas, e é unha chuvia que non se pode aproveitar, que leva moitos destrozos, non? Entón, se temos todo isto, que papel xoga aquí na cidadanía esta educación ecosocial da que eu viña a falar? Pois isto era por un pouco en contexto da realidade que estamos a vivir e que podemos hacer como sociedade dentro das aulas, pero tamén como partícipes, como cidadáns que somos e que podemos levar a cabo iniciativas dende asociacións, asociación de veciños, desde diferentes colectivos, porque tamén a educación, ademais de formal, existe unha educación informal. E todos nós, inda que non creamos, contribuímos á educación mismamente con noso exemplo como cidadáns. E se eu quero levar a cabo este tipo de educación ecosocial, quero levar a miña aula isto, eu quero como colectivo facer algo, claro, non podo chegar, hai unha cousa que se chama liberdade de cátedra, pero eu non podo chegar ali e falar do que eu queira, non? Teño que cumprir con un currículo educativo que ven prescrito por lei. E temos legislación que nos ampare? Pois sí, temos legislación. Agora mesmo temos unha lei de cambio climático vixente que no artigo 31 di que o sistema educativo español ten que promover a implicación da sociedade
e que ten que dar respostas precisamente ao cambio climático. En a LOMLOE, que antes referenciaba, que ten moitísima referencia a educación para a sostenibilidade e que incluso fala de educar os nenos e nenas nos límites do planeta, fai tamén referencia no seu capítulo 4 que o sistema educativo ten que ser un reducto que salve e que protexa precisamente o medio ambiente. É dicir, que cumpliríamos totalmente coa lei e que poderíamos incluso ir máis alá. Pero non só no ámbito estatal. Se facemos referencia e ampliamos un pouquiño a visión e nos imos a Europa, podemos coñeceredes a OCDE, porque este organismo económico que moitas veces nos pon as pilas ou nos fala de inflación, o índice dos precios ao consumo, a subida do PIB, pois tamén este organismo é o que fai as probas PISA. Esas probas PISA na que logo nos comparan con Noruega e nos tiran das orellas e din que, bueno, España ten que mellorar en comprensión lectora. Pois ben, a OCDE ten este documento que é a brúxula do aprendizaxe para 2030 e que fala, quería destacar precisamente 3 palabras, que acción, reflexión e anticipación. É dicir, hai que anticiparse os problemas, hai que reflexionar e hai que levar a cabo accións desde diferentes ámbitos. Seguimos encadrando para que saibades que gústame sempre legitimar os meus argumentos, non? Non é algo que diga eu que teño esta filosofía, non, é que se encadran en fontes de rigor. Pois ben, en xaneiro deste ano, a Unión Europea sacou a Green Comp, é dicir, o cadro de competencia medioambiental, en que no cal isto non é legislación, isto ao mellor chega a ser legislación, eu cruzo os dedos hasta dos pés para que chegue a ser legislación, pero de momento encadra as diferentes competencias ou actividades no que podemos desde educación suscitar ou promover esta competencia medioambiental. E a UNESCO fala tamén, mirade o título desta ponencia que se levou a cabo precisamente esta mañá. Era unha ponencia online que se titulaba Educación sobre o cambio climático para a transformación social, que ven a ser o mesmo que o título desta ponencia desta mañá, que eu titulaba, non? Educación ecosocial para transformar ou para xerar cidadanía. Non sabía que había esta ponencia, descubrina por casualidade e puden asistir online, pero, bueno, quixen vola traer para que saibades que existen este tipo de eventos. Ben, entón, imos xa, que estamos xa, creo que todos temos encadrado o concepto de cidadanía, de educación ecosocial, da parte de sustentabilidade, sabemos que hai documentos que nos dan estas ferramentas, e imos falar entón de como podemos levar a cabo educación e acción a través de nexos coa comunidade. E cando falamos de comunidade, que moitas veces en educación falamos de comunidade educativa, non? Que está formada tamén por as familias, a comunidade pode ser a comunidade do noso entorno, do noso concello, onde nos desenvolvemos continuamente. E antes falaba precisamente de traspasar esas barreiras dos muros das escolas. E agora quero poñervos algúns exemplos que sí se levaron a cabo. Estes son unha mínima representación que eu levei a cabo e que, bueno, traio os meus porque son eu a que estou falando aquí, pero que podo vos asegurar que existen moitísimos máis de centos de mestres e profesores que forman parte do colectivo Teachers for Future Spain e que levan a cabo actividades deste tipo. E como dicía, traspasando as barreiras, non? Se falamos de reducción do lixo, é dicir, podemos pensar, pois, que cousa tan... non sei, que ten que ver isto con educación ecosocial, traspasar cidadanía, comunidade, pois é algo tan sinxelo como que a xestión do lixo a nivel municipal é un quebradeiro de cabeza para casi todos os municipios. E entón, se seramos cidadanía e empezamos a educar os nenos en que o mellor non é levar o plástico ao colector amarelo, porque levar o plástico ao colector amarelo, inda que o levemos con toda a nosa mellor intención, pode non acabar no reciclaxe. De feito, a gráfica que vedes, que pertence ao Miteco, somente o 30% dos plásticos que se levan ás plantas de residuos acaban reciclados. O 40% acaban en vertedoiros e o 30% acaban incinerados. Isto non é unha cuestión de mala xestión dos concellos, isto é unha cuestión de que moitos dos plásticos non se poden reciclar e que moitas veces a trazabilidade pérdese polo camiño. Como atallamos este problema? Pois primeiro concienciando os nenos e nenas de que tras a recollida de lixo
hai un proceso en que os cidadáns e as cidadáns pagamos uns impostos para que o Concello poda tramitar isto. E teñen que ser conscientes de que estes impostos son para un benestar público. Pero tamén que cando nós estamos levando isto co lector amarelo estamos implicando este proceso. Si comezamos pola R de reducción, estamos evitando un problema. Xa non temos que preocuparnos da cor do colector a que temos que levar ese lixo. Entón, por que non comezamos precisamente por esa R de reducción? Pois temos un programa que se chama Recreo Residuo Cero, que consiste en levar a merenda en tupper, sin ningún tipo de plástico, e cambiar as botellas de plástico por cantimploras de aluminio ou de vidro. E estamos participando. En este momento hai casi 2.000 centros en toda España que, se o multiplicamos por 180 días lectivos, podemos nos facer unha idea da cantidade de lixo que estamos reducindo. Imaginades que o camión da basura non tuvera que pasar todos os días e que tuvera que pasar somente 2 días. Cantos cartos aforraríamos en xestión municipal para poder levar a cabo outras accións de benestar social? Estamos implicando os nenos en no coñecemento de como funciona a súa localidade, de como é a xestión. Se explicamos, ademais, que unha palliña que dura 2 minutos na súa boca para tomar un zume, bota despois, se acaba nun vertedoiro, máis de 100 anos, é dicir, esta palliña vai a convivir con netos, é dicir, con xente que todavía non está habitando este planeta. Esta información e esta implicación, facendo aos partícipes como cidadáns, facendo partícipe a cidadanía desde o coñecemento, desde a implicación, e non como receptores pasivos da información, é a que leva a facer un aprendizaxe integral. E moitos de vos dicen, sí, bueno, isto está moi ben, vale, eu tamén quero loitar contra o cambio climático, pero claro, aquí onde encaixamos o currículum? Cando facemos as matemáticas? Cando facemos a... Bueno, pois isto todo hai que facelo de maneira transversal. Como facemos? Pois se medimos o lixo que temos, e nós medímoslo sempre en positivo, non medimos para o dedo acusador de ti trouxeche lixo, non. Quen non trouxo lixo? Quen está facendo un acto en positivo? Podemos leválo ás gráficas, faixe así, facémolo con matemáticas, facemos gráficas, levamos a estadística, depende do curso educativo en que estén os estudiantes, podemos leválo ao currículo dunha maneira transversal. Podemos tamén facer estudios de cales son os países máis contaminantes ou non, ou canto é o lixo que se está reducindo, non? Facendo cálculos matemáticos. Todo isto non é cuestión de facer unha nova materia e de decir, tes que apagar, agora vou a pôr un exemplo que utilizarei de novo despois, hai que apagar a luz. Hai que apagar a luz, por qué? Hai que reducir lixo, por qué? Agora xa teñen o coñecemento, xa están implicados neste proceso, xa son conscientes, xa son cidadanía activa para poder leválo a cabo. Imos con outro exemplo, descarbonización. Como son a descarbonización, non? Pero ben coñecemos que a maioría dos alumnos e alumnas, se pasades por centros educativos nas horas das entradas e das salidas, a maioría deles son transportados casi individualmente polos seus pais ou as súas nais. Os índices de CO2 que se concentran nos estornos escolares a esas horas son bestiais. Hai estudios sobre eso. Pero claro, para promover que haxa descarbonización, que haxa menos vehículos privados, temos que explicarlles por qué. E temos que incitalos a por qué. Unha das actividades que levei a cabo foi o metrominuto. Moitos concellos teñen o metrominuto, non? Que explican cantos minutos hai desde un punto do pobo ou da cidade a centros de interés. Nos fixemos un metrominuto. Nós mesmos, cando falo nós mesmos, inclúeme como se fora un estudiante, non? Nós mesmos desde o centro escolar. Pensamos en cal era o punto máis alonsado en que vivían. Buscámolo en Google Maps. Google Maps danos unha distancia tanto en metros como en minutos. E miramos canto tardábamos en chegar desde a casa máis alonsada ao centro escolar. Pero claro, por se acaso non nos fiábamos, entón fomos a percorrer os camiños, cronometramos, sincronizamos os cronómetros e fomos a percorrer os diferentes espacios e anotamos. E descubrimos que Google Maps era certo. Entón, tomamos anotacións e fixemos un plano. E anotamos que descubremos que incluso o punto máis alonsado, a parada de autobús
que a última parada de autobús, que a seguinte sae ao centro escolar, estaba tan só 14 minutos andando. Que neno ou nena non pode camiñar, incluso para a súa saúde, é maravilloso, 14 minutos. Eles mesmos fixeron este gráfico que podedes ver aquí e despois distribuírono polo colexio para incintar que outros nenos e nenas fosen ao centro educativo camiñando. Aí, eles foron os seus propios axentes de aprendizaxe. Eu fixen unha figura de acompañamento, eu din as ferramentas, eu dixen como tiñen que facer, eu acompañeinos, por suposto, na salida, e dinlle Google Maps, e dinlle ferramentas de diseño, e dixenlle como tiñen que facer. Pero despois, eles foron os seus propios axentes, os que fixeron o gráfico, os que mediron as distancias, os que traballaron con cambios de medidas de kilómetros metros, os que traballaron precisamente cos minutos e cambios de tempo. E isto é o que implica precisamente facer dos nenos cidadáns activos. Imos con outro exemplo. Non sei se estou indo moi depresa, pero como me sinto tan en petit comité e con confianza, pois vamos a falar de consumo consciente. E claro, consumo consciente, pois todos somos conscientes de que consumimos moitísimo máis do que precisamos, non? Realmente, moitas veces hasta sentimos esta culpabilidade, pero eu como digo, e como lle digo, a maior parte dos alumnos que tive nos últimos anos son de quinto e sexto, esta pubertade que teñen que ter certas marcas e certas cousas porque senón séntese fora do grupo, non? A presión social é importante. E entón, digo, bueno, dadevos conta de que non sodes culpables, realmente sodes víctimas dun sistema que provoca un Black Friday en que non podes perder esa oportunidade, un Cyber Monday, despois veñen o Nadal e despois veñen as ofertas das rebaixas e parece que se non vamos a mercar como locos estamos perdendo un montón de oportunidades, pero mellor temos que ser conscientes de que estamos nesa rolda como un hámster e que non é imprescindible estar aí, non? E moito máis pasa coas adolescentes, non? Que son moitas veces víctimas deste sistema. Entón, unha cousa que podería ser e que vai relacionado non só no consumo en sí mesmo, sino nos produtos que consumimos e que pode axudar a ser consciente deste consumo é a lectura de etiquetas. Onde se producen os produtos que consumimos? Cando vamos ao mercado e cando vamos ao supermercado e díxenlle moitas veces, fixadevos cando comprades as laranxas ou cando comprades os mangos, de onde veñen? Veñen de Brasil ou veñen de Málaga? E as laranxas veñen de Valencia ou veñen de Sudáfrica? Porque en función de onde veñan teñen maior ou menor pegada ecolóxica dos kilómetros que percorreron para chegar ata a nosa mesa, non? Entón, se lle poñemos exemplos como esta exageración, foi o exemplo máis exagerado que atopei, que son unhas peras que foron producidas en Argentina, viaxaron ata Tailandia para ser empaquetadas e despois regresaron a Estados Unidos para ser vendidas. Imaginádemos a cantidade de kilómetros a pegada de CO2 que ten ese envase que é prácticamente ridículo. Vale, pois imos ler as etiquetas e imos ser conscientes das compras que facemos, non? Porque cando eu elixo unha laranxa de Sudáfrica, estou tendo unha repercusión ecosocial. Non é simplemente que a de Sudáfrica teña, ademais, moitísimo máis CO2 detrás de sí polos kilómetros que percorreu. É que, ademais, estou perxudicando a economía deste país, o pequeno agricultor. Xa non nos vamos a meter o abandono do sector primario que todos coñecemos, non? Entón, falamos moito do consumo local, imos aprender a ler as etiquetas e facer conscientes aos nosos veciños, aos círculos co que nos relacionamos e tamén o alumnado. E outra vez, pero claro, isto como casa co currículo, podemos metelo de novo en matemáticas, percorrendo, medindo os kilómetros, podemos metelo en xeografía, en ciencias sociais, facer estudios de mapas, onde se producen estos alimentos, ou onde se producen as prendas que vestimos. E se temos en conta esta conciencia ecosocial, e antes mirábamos esta competencia cidadá que nos decía a lei que tiñamos que ter capacidade crítica sobre certos conceptos éticos, ao mellor podemos levar preguntas, non digo suizos, pero podemos levar preguntas como: canto cobrou unha persoa que produciu unha camiseta que costa 6 euros? Porque se lle restamos o precio do transporte, o precio que gaña a tenda,
canto cobrou. Aí está unha cuestión ética que deixo no aire e que é bo facilitar estas cuestións e que cada un resolva os seus dilemas na súa cabeza, non? Pero, sobre todo, o despertar do pensamento crítico é fundamental, xa non como estudiantes, senón como persoas, non? E antes facía María de Pilar, facía referencia precisamente a esta labor que estou facendo agora mesmo de mentora digital, non? Hai un plan moi ambicioso de digitalización, pero tamén temos que entender que a digitalización non é facer acopio de ordenadores e pôr os nenos en aulas digitais, sino que sexan conscientes de que teñen que ter en conta que toda a información que chega a eles non toda é certa. Ensinala a buscar fontes de información fiables que non se polaricen mediante fake news. Isto tamén é unha cuestión de trascendencia social. Pero volvemos coa ecoloxía e vou a por outro exemplo. Outro exemplo que fixemos foi unha ecoauditoría. Fixemos unha ecoauditoría da nosa escola. Temos un documento en Teachers que está na nosa web que fala de como podemos ver o gasto que se fai de luz e de auga. E aquí está os nexos ca comunidade. Non pasa nos centros educativos de secundaria, pero os centros de primaria, a luz e a auga é de xestión municipal. E entón, o que fixemos para facer esta ecoauditoría foi solicitar ao Concello as facturas. Para eso, tuvemos que escribir unha carta ao Concelleiro de Educación e estábamos facendo un exercicio de lengua. Tamén probamos co formato instancia, un pouco máis elevado de nivel, pero tamén que é interesante que o coñezan. Pusémonos en contacto e recibimos esas facturas e pudemos ser conscientes do gasto que había. A partir de aí, todos os nenos cando salían ao patio apagaban a luz. Pero non apagaban a luz porque eu lle dixera hai que apagar a luz. É que xa sabían o que pasaba se non apagaban a luz. Que aparte do gasto enerxético, supoña máis gasto o Concello, e ese Concello sabían que se nutre en boa parte destos impostos municipais que nós pagamos como cidadáns. Tamén promovemos cambios, non? E preguntamos se podíamos cambiar a compañía suministradora de luz eléctrica. En algúns centros incluso se están a facer cambios por placas solares. Podemos vigilar nos centros tamén que tipo de consumibles temos. Non fai falla rotuladores de plástico para todas as materias. Ou, por exemplo, unha das actividades que se fixo no centro educativo no que traballo agora mesmo foi, sabedes que, Halloween, que é unha festa que é Samaín en galego, non? Que celebran todos os nenos e que non queren repetir disfraz e que moitas veces non lle vale o disfraz do ano pasado porque mudaron de talla, pero outras veces simplemente que se afunde Frankenstein o ano pasado non quero repetir. Pois pusemos en marcha un banco de disfraces onde podían donar os seus disfraces e trocalos. Por que temos que estar mercando constantemente cousas que mellor se usan somente un día? Estos son datos de coauditoría que involucran a toda a sociedade, non? Tamén podemos levar a cabo actividades neste currículo transversal do que falaba, falando da pegada ecolóxica, falando de canta auga é preciso para producir unha camiseta, canta é a diferencia entre unha ducha ou un baño. Podemos aquí ordenar os consumos de maior a menor na clase de matemáticas, facer problemas matemáticos, podemos facer de novo un deseño, unha infografía. Quero dicir que as fórmulas para levalas á aula son múltiples. Temos aí os materiais, somente hai que botar man e darlles unha volta para que isto sea transversalizado, non? E digo eu, se ademais a educación para a participación social, como falaba, e que agora mesmo estamos falando de diseños participativos e que non é algo que me invente eu, agora, como sempre, dareivos as fontes, non? Quizáis temos que facer os nenos e nenas partícipes a partir de pensar que hai na miña localidade, que hai na miña localidade que non está sendo correctamente utilizado. E non estou falando de algo tan trascendental que haxa que levar a pleno ou que teña que promover un cambio legislativo, nin nada así. Estou falando simplemente de que podemos atoparnos unha plaza que non ten suficientemente bancos para que a xente recupere o espacio público,
que temos tan esquecido e que xa temos o espacio público como este lugar en que transitamos dun espacio privado a outro. Xa non hai centros ou lugares de encontro para a cidadanía. Ou temos unha plaza que non ten sombra e por iso a xente non se para a falar. Poño exemplos, pode haber miles. Ao mellor simplemente incitamos a participación dos nenos e nenas preguntándolle como queren que sexan os seus patios, porque ao mellor non queren estes patios con chan de caucho e tobogáns de aluminio. Ao mellor queren recuperar os areneiros para manipular e para desenvolver esta motricidade fina que é tan importante na educación infantil. Alguén lle pregunta aos nenos e nenas que patios queren? Isto é cando falo de participación social, que como vedes pode ser desde a primeira infancia, pois, como digo eu, hasta os 107 anos. Gústame falar de 207 anos en plan anecdótico e que moitos de vos cheguedes alá. Entón, se facemos un estudio da nosa localidade, ao mellor tamén atopamos algo que temos e do que a cidadanía non está disfrutando porque non se está pondo en valor. E agora é cando paso a contarvos que o que falo de participación social non é algo inventado por nós, por min. UNICEF xa fala dos procesos participativos dende a infancia de hai moitos anos e a propio Consello Europeo ten libros como este que vedes, Children Participation Project, How to Make, como facelo, non? E simplemente facer da infancia e da adolescencia, e despois vou a lanzar unha pregunta que se me está ocorrendo agora sobre a marcha. Se me esquezo, por favor, recordádemo na rolda de preguntas. É facer da infancia tamén cidadanía activa, non esa parte da cidadanía que recibe somente o que nós, os adultos, decidimos por eles. E así é como loitamos contra o cambio climático, porque que non podemos facer é que encima que lle estamos deixando un problema, darlle a responsabilidade de, bueno, e agora solucionade isto. Non poden solucionado. Primeiro, porque non podemos esperar a que os nenos e nenas que agora estén en primaria cheguen a ser cidadanía activa para tomar medidas contra o cambio climático, porque chegaríamos tarde, porque cando os obxectivos de desenvolvemento sostible teñen como meta 2030 é por algo, é porque as datas límites están aí, é porque o IPCC está nos dicindo que temos que facer todo o posible para non superar o 1,5 de temperatura, e que vamos tarde. Entón, temos que xerar esta cidadanía para que non xere máis lixo, para que non siga carbonizando, para que non siga consumindo produtos, para que fagan na medida das súas posibilidades e para que sean cidadanía activa. Pero todos eles non poden cambiar o mundo. Hai unha parte que é da cidadanía, dos escolares, hai outra parte que é, por suposto, das entidades, das institucións públicas e políticas, por suposto, para que poden legislar, e hai unha parte importante que teñen que facer as empresas e que están facendo e que están mudando porque saben que senón se quedan fora de mercado, porque este problema afecta a todos. Pois ben, vou con un exemplo que levei a cabo de participación social con repercusión no Concello. E neste caso, vou vos contar anecdóticamente como surdiu este proxecto. Moitas veces os proxectos non poden salir dos nenos por si mesmo porque non son conscientes, non? Pero sí lle podemos facer unha serie de preguntas e lle podemos decir, a ver, que che gusta, que non che gusta, que botas en falta. Resulta que no lugar, nesta escola que eu traballaba, chamase Antonio Palacios. Antonio Palacios en honor ao arquitecto, pero a maior parte dos estudiantes non sabían quen era Antonio Palacios. Entón, fomos a investigar e esta imaxe que vedes aquí é un templete que está nun parque infantil, un parque infantil deseñado así, que ten o que foi no seu día a entrada de metro da estación de Atocha. E entón, esta é a situación actual. Entón, eu conteilles que o templete, que o coñecen así, estaba en Porriño, estaba nun parque, pero que no seu día fora a entrada dunha estación de metro na capital. E que agora mesmo existe unha réplica exacta na Gran Vía de Madrid. Entón, claro, encheron o peito, porque, claro, estamos nun cole de alguén importante, non? Sí, pero e haberá máis vestixios deste arquitecto no pobo? Imos investigar que hai. Entón, decidimos ir a investigar
Puxémonos mans á obra, pedimos ao Concello un plano do casco urbán e fomos trazando os camiños que recorríamos para localizar diferentes obras de Antonio Palacios. E se non eran obras, que foran vestixios. E atopamos que había varias. E entón dixemos, bueno, pero para visitalas todas non podemos botar unha mañán. Como os podemos trazar unha ruta que podamos recorrelas todas? Non podemos trazar unha, tuvemos que trazar dúas, e con dúas rutas podíamos recorrer todas as cousas que atopamos de Antonio Palacios no pobo. E descubriron tamén que Antonio Palacios era o arquitecto do Palacio de Telecomunicacións de Madrid, do edificio onde se aloxa o Instituto Cervantes de Madrid. Claro, entón tiñamos que poñer xa en valor o noso pobo e os vestixios que quedaban, porque era unha persoa importante. Se en Madrid está, nós no Porriño tamén queremos polo en valor, non? E entón, como vos dicía, traballamos tamén na aula, fomos investigando, buscando fotografías libres de dereitos de autor, e falando das licencias libres, e fomos marcando isto. E entón, cando xa tiñamos coñecemento de todo o que sabíamos de Antonio Palacios, das súas obras, sabíamos ubicalas no Concello, sabíamos as rutas que había que facer, e foron a percorrelas coas familias, e non querían quedar así. A pregunta que lles lancei é: non sería interesante que todos os habitantes deste Concello de Porriño coñeceran o que vos agora sabedes? Claro que para eles era importante. Houbo que escribir unha carta ao director do centro, neste caso para pedir cartos. Aí entramos en territorio sensible. Pero tuvemos sorte, e a proposta que saliu dunha reunión de tipo asambleario, onde fixeron diferentes propostas de como dábamos a coñecer isto á cidadanía, o que se lles ocorreu foi facer un panfleto publicitario. Entón, claro, isto había que deseñalo, maquetalo e pagar a impresión destes folletos, non? Pois ben, este foi o resultado dos nenos e nenas deste curso, que neste momento cursaban quinto de primaria. O que vedes aquí está en inglés, pero non é que fixéramos en inglés todo, fixémolo en galego, fixémolo en castelán, e un dos nenos dixo: pero é que por aquí pasan muchos peregrinos haciendo el Camino de Santiago e tienen que conocer tamén Antonio Palacios. Bueno, pois pedimos axuda a profe de inglés e traducimos e fiximos tamén uns cantos en inglés, non? Pero como fixemos entón para facer que estes folletos chegaran á cidadanía? Percorremos o casco urbán e fomos deixando folletos. Eles foron deixando folletos. Eu acompañei a modo de excursión. Eles foron deixando os folletos nos pequenos comercios locais, de xeito que cando as persoas foran a facer os seus recados podían atopar, tomar o folleto e coñecer as obras de Antonio Palacio e facer eses paseos, esas rutas sostibles. Como vedes, isto foi un proxecto dun trimestre no que traballamos lengua, matemáticas, hubo que buscar información, seleccionar esa información, redactar esa información, sintetizar, porque no folleto non podíamos poñer todo, medir as distancias, calcular, traballar con planos en ciencias sociais e naturais, de rediseñar, volver a escribir unha carta, como me dirixo ao director para facer unha solicitude, como me dirixo despois aos comercios locais para que teñan aquí o meu comercio. Isto é o que vos falaba desta educación ecosocial para xerar cidadanía, para que se involucren e que se sintan pertencentes dun pobo e poñan en valor estes comportamentos cidadáns e que despois, cando vexan unha pintada, lles doa, e cando vexan que un banco está roto, lles doa, e que se sintan partícipes, sobre todo porque o que se pon en valor é o concepto do ben común. É dicir, se eu melloro a miña contorna, todo mellora. Falamos moitas veces de cambiar o mundo, mudar o mundo. O mundo múdase mediante acción local. Se sumamos todas as accións locais, é o mundo o que muda. E, bueno, para finalizar, gustaríame deixarvos unha pequena cita, que é que se plantas para un ano, sembra trigo, se planificas para unha década, planta árbores, pero se planificas para unha vida, educa persoas. Con isto remato. Moitas grazas pola vosa atención.
Muchas gracias, Miriam. Pues ahora es el momento de las preguntas. Normalmente suelen ser preguntas muy cómodas, porque tenemos siempre un público muy tranquilo. Así que si alguno de ustedes desea hacer alguna sugerencia, algún comentario, tenemos aquí además una persona muy sensibilizada con el medio ambiente y que ha trabajado y trabaja en el Concello y fue concelleira de Medio Ambiente, por lo tanto, seguro que tiene algo que decir. Bueno, sí que teño que decir, parabéns. Que charla tan bonita. Bueno, gracias por traela, porque vaya descubrimento que non te coñecía. Son María García, fun concelleira de Medio Ambiente, coa Marea Atlántica, e a verdade é que, bueno, veño do ecoloxismo, e xa que me tocas así a fibra sensible, gustou moito a charla. Bueno, parabéns, ademais de da charla, do traballo que estáis facendo, porque, efectivamente, ademais de educar pois a seguinte xeracións, eu creo que ten un poder irradiador de políticas de sustentabilidade dende os centros de ensino ata a sociedade, e non só os nenos, senón os colexos, como irradiadores de políticas de sustentabilidade, e é absolutamente fundamental. Eu estou moi de acordo contigo, é moi importante educar as persoas individuais, non só os nenos, porque non temos tanto tempo, temos que ir xa aos adultos tamén, pero non podemos obviar o poder que temos os que estamos tomando decisións, tanto nas administracións públicas e nos gobernos, como nas empresas, e canto máis grandes, máis importancia. Algúnas veces me rompe o corazón pedíndolle esforzos ás persoas individuais para que moderen os seus hábitos de consumo cando case non chegan os 1.000 euros ao mes. Claro. E digo, es que, Dios mío, non? E despois temos as multinacionais aí facendo o que están facendo, e temos as administracións que teñen moi abaixo na súa orde de prioridades o que é a emerxencia climática e a protección do medio ambiente, non? Entonces, me gusta moito que enriquezas así o teu discurso. Efectivamente, hai que educar aos nenos e as nenas, pero hai que educar os políticos tamén, non sei, e tomar decisións máis firmes e contundentes. Entonces, lanzo unha proposta. Bueno, pois esa concepción dos centros educativos como políticas, como centros de irradiación de políticas de sustentabilidade, como son os mercados tamén, son outras instalacións, outros equipamentos públicos que irradian políticas sociais e medioambientais, non? Entón, bueno, pois cantos proxectos bonitos, non? Se poden facer. E agora ven a pregunta, disculpade a chapa. Como está desarticulado os Teachers for Future en Galicia ou en España? Como estamos, disculpa? A túa organización Teachers for Future, como está desarticulado? Se hai unha entidade coa que traballar? Sí, a ver, sí que estamos, temos registro como asociación, sí, pero despois realmente é unha asociación totalmente horizontal. O que pasa é que medramos tanto, tan gratamente podo dicir isto, que sí que hai comunicación a nivel estatal e hai comunicación tamén a nivel regionais, o que lle chamamos nodos, non? Hai un nodo galego, que por certo ten un encontro na Illa de Arousa o 7 de maio, despois hai nodo extremeño, hai nodo andaluz, estamos comunicados totalmente porque despois hai representantes dos nodos, non? E se alguén lanza unha iniciativa, propónse para que despois isto traspase a outros centros. Digo que somos moi horizontais en canto a que, por exemplo, todos traballamos, é dicir, todo isto que sí que levamos estas prácticas á aula, pero na web hai miles de, bueno, igual non hai miles, pero sí hai centos de materiais de descarga gratuita que nos facemos desde o voluntariado, é dicir, que o facemos polas tardes cando chegamos ás nosas casas, non? E preparamos materiais que pensamos que poden ser, porque sí que non hai tantos materiais que transversalicen esta temática, non? E entón preparamos estes materiais e facemos campañas, pero se, por exemplo, un centro de Murcia leva a cabo unha experiencia, como que contaba antes, non? Que consigue que se mude a fonte de electricidade que se pasa a placas solares, contanos o proceso, entón lánzase a todos os centros españois que están en Teachers.
Pero, como digo, é bastante sociocrático, é dicir, se todo é polo ben da comunidade, tírase pa diante, e cada un fai aportación. Despois, non funcionamos como outras asociacións que cando ti queres pertencer, pois tes que dicir canto tempo estáis libre? 2 horas a semana? 1 hora a semana? Non. Cada un fai o que pode, cando pode, porque as circunstancias persoais poden mudar dun mes a outro. E entón un di, pois eu son moi boa ou gústame moito facer os deseños. Perfecto, precisamos unha infografía sinxela, o que vos contaba antes, non? Os informes de IPCC. Unha persoa de a pé non pode acceder ao linguaxe tan científica do IPCC. Un dos traballos que facemos é facer infografías sinxelas para que toda a cidadanía poda ter acceso a esa información. É dicir, por que se producen mudanzas climáticas? Por que están chegando cada vez máis xente nas bateras? Evidentemente porque non medra nada, porque as secas son máis abundantes e porque están chegando a extremos de sequías que nunca se contemplaron. Pero isto hai que explicalo, e hai que explicalo cunha linguaxe que sexa accesible. Eu teño moitos amigos científicos que traballan no CSIC e me dicen que xa non sei como explicalo. E digo, claro, é que falades unha linguaxe tan científica que eu na mitade do discurso xa me perdín. Imaginade se quero chegar a unha ama de casa ou un amo de casa que lle quero concienciar de que non colla bolsas de plástico ou que non compre a leituga plastificada e se ao final ao chegar a casa vai na lavar igual, non? Pois temos que falar, temos que ter unha linguaxe máis accesible e, sobre todo, facer a todo o mundo partícipe, que isto nos involucra a todos, independientemente da clase social e do lugar no que vivamos, non? Eu teño un amigo, agora non sei, que saliume esta anécdota, pero como estamos así en familia, que ten que firmar unha hipoteca en Córdoba a 30 anos e dime que non sei se dentro de 30 anos eu vou poder vivir en Córdoba. Claro, xa non estamos falando destas imaxes do cambio climático do oso polar nun cachiño de seo, é que estamos falando de problemáticas que temos aquí e que son reais e que non se lle está dando toda a proxección que debería, cando as consecuencias nos afectan a todos. Non sei, bueno, contesteiche, espero, e despois enrollei un cachiño máis. Bueno, ¿alguna pregunta más? ¿Alguien que se anime a...? No, quería lanzar unha pregunta a todos os niveis, para todos, non? Hai unha crítica xeneralizada social, non é algo de agora, é algo que a min me rompe moito a cabeza, non? En isto de participación. Falamos moito, hai unha crítica xeneralizada á adolescencia, aos adolescentes. As adolescentes que ocupan parques para facer botellóns, que fan pintadas, que non teñen moitas veces... E eu pregunto, realmente a sociedade dalle respostas á adolescencia? Porque hai que parques públicos para a infancia, pero cando teñen 12 anos xa non queren ir aos parques e ata os 18 non poden ir a unha discoteca. Que pasa con esta franxa de idade que está entre os 18 e os 16 que non teñen un lugar de encontro máis que nunha cafetería onde teñen que facer consumo obligatorio, nunha caixa de xogos, nunha casa de xogos que se están facendo ricos a conta desta adolescencia que non ten onde ir e que se meten a xogar os videoxogos ou despois isto lles leva a outros tipos de xogos ludópatas, etc. Ou que ocupan un lugar marxinal porque non teñen onde meterse. Pareceme increíble que fago un estudio en todas as localidades que adoito visitar e pregunto, e os xóvenes onde se xuntan? Que actividades teñen? Que propostas teñen? Hai un vacío a todos os niveis, pero que é algo xeralizado. E é algo que teño que vos invito a pensar e que quizáis un proxecto de participación cidadá social para todos os municipios debería comezar por aí, non? Inta que sexa, mira, que saibas, digo como se me imaginadevos que son eu que me diría, o primeiro que lle pediría
o que lle preguntaría é que che gustaría facer no tempo libre? Que necesitades? Un local para xuntarvos? Que vos gustaría ter? Sabedes que existen todas estas ONGs ou asociacións nas que podedes facer algo, prestar axuda? Por que non os involucramos desde aí? Creo que a franxa de idade de entre os 12 e os 18 anos está completamente abandonada neste aspecto. E esta era unha pregunta con trampa porque eu quería darvos esta resposta, claro. Pero bueno, aquí tenemos un programa, Nocturnia. Fenomenal. Es que además invita a participar a precisamente los nuevos para que presenten sus propuestas propias. Entonces adaptarse un pouco a que les demandan. Eu penso que é un programa que xa empezou fai anos e que está a funcionar ben, onde poden facer deportes nas polideportivas, atoparse, tener charlas, facer temas de filosofía ou de literatura e ademais nos horarios nos que o resto vai de botellón, nos fines de semana. Así que, bueno, é un programa que, bueno, tamén exixe un pouco, penso que a sociedade participe, porque moitas veces os rapaces ten esas ofertas e non entran en elas porque arrastranse unos a outros. Claro. Rollo, aí, a mí non me gusta nada, ou porque os pais tampouco participan en eso, ¿no? Claro. Eso que tamén, tanto na ecoloxía como no respecto ao medio ambiente, a participación dos pais é fundamental. O sea, se o rapaz é un concienciado de clase, chega a casa e o pai tira de blisters todo o día, claro, que a compra blister, claro, ten al lado de Eroski que ten corte de fiambre. Entonces creo que aí tamén é un problema. Indudablemente estamos nun momento social moi complicado. Moi complicado. Parabéns por esa iniciativa, é a primeira que coñezo, e así que, bueno, marcho super contenta, non? Pero sí é certo que estamos vivindo nun momento moi complicado. Supoño que todos vos, non me quero alangar moito máis, pero supodo que todos vos coñecestes a anécdota de Will Smith nos Oscars, non? En que lle pegou a tal. Claro, eu dicía, claro, eu estaba comendo con meu marido nun restaurante e eu estaba comentando, pois temos que falar, porque estamos dicindo aos nenos que non se poden pegar, que hai que resolver mediante o diálogo, e na mesa de al lado escoito un home que di: pues le metió solo una bofetada, pero si soy yo le abro la cabeza. Claro, como vou eu a escola a dicirlle que non se pode, que ese non é o proceder, cando sei que o día seguinte podo ter un problema cun pai ou unha nai? No, mira, yo a mi hijo le digo que estamos vivindo un momento social polarizado, dificultoso. Por iso que xerar ciudadanía penso que é máis importante que nunca. Parece moi interesante o que dixetes sobre o tema de que os adolescentes non teñen realmente espazos, non? Comentades ti o tema do programa Nocturnia. Ocorréseme preguntar por que aí frente hai uns barracóns que hai uns anos, cando estaba Marea no goberno, había uns ocupas neles, e había unhas certas actividades e tal. Houve bastante jaleo, non? Botaron esos ocupas. Supongo que había un proxecto para que iso facer unha inversión, un investimento de creo que case 1 millón de euros, non? E creo que era un proxecto precisamente para locales de disposición da mocidade, cosas así, non? E que agora, coño me daño para que paso por diante, está pechado. Non sei se desde o Concello ou se pode dar unha resposta a que pasou con ese proxecto, porque realmente parece que se fixo un investimento interesante, había toda unha justificación detrás del, e agora parece que o proxecto está, non sei, parado, non sei. Sí, en principio está vinculado unha red de peregrinos, ¿no? Que xa ven fai tempo. No, que ese outro de das instalacións con profesora Paco Hernández do Metrosidente. Non sei se queredes vos contestar. Sí, no, bueno, es un proyecto que nació con el gobierno anterior y que, bueno, el proyecto está siguiendo, ¿no?, su camino. Lo que pasa, bueno, ha tenido ciertas dificultades, como siempre ocurre con todo proyecto, pero bueno, se llegará a su término y terminará haciéndose. Sí. Está acabado. Cando estaba acabado houbo o descubrimento de que faltaba o circuito de ventilación, non? Foi un proceso así. Nos orzamentos, tanto de 2020 como de 2022, está a adquisición do mobiliario para abrirse
E o interesante das naves do Metrosideiro é que todo o plan de usos dos diferentes edificios e do espazo exterior foi feito de maneira participada precisamente coa mocidade e os usuarios que quixeron falar co Concello da insumisa, do que era a ocupa orixinal, no? Que en realidade se tentou que fose pois un abandono temporal das instalacións para poder facer unhas obras que están pagadas polo Estado. Es que a situación era moi delicada na insumisa, porque se non se facían esas obras se perdían case 2 millóns de euros. Entonces, elles pediu, por favor, que permitisen facer as obras e o plan de uso se pactou pois cos usuarios e usuarias que quixeron falar co Concello, que non todo o mundo quixo. E sigue pechado. Sí que sería pois moi interesante acelerar esa apertura, sí, porque non sobran instalacións para a mocidade, ¿no? Bueno, ahora que no es objeto de la conferencia, porque bueno, las preguntas van para Miriam más que para el Concello. Sí. Un colegio que da Coruña, que levamos xa 2 anos que siguen discutían esa iniciativa de Xixón Fútbol. A verdad que, bueno, aproveito para agradecervos todo o traballo que estades facendo. Ao final é o que destí, polas tardes, cando non estades traballando, estades dando información aí a todo o mundo. Entonces, nada, nos aproveitámonos, bueno, seguimos as vosas directrices un pouco, a verdad que está funcionando moi ben. E sí que, ao final, son 2 anos que levamos con estas iniciativas e realmente estánse vendo logros. Por exemplo, bueno, eu teño compañeros tamén que están traballando nun campamentos de verán e sí que me dicían que se notaba a diferencia duns alumnos duns coles a outros que sí que levaban esa merenda nun tupper, nunha botella reutilizable, agua e todo eso. E, bueno, aproveito para darvos as gracias. A raíz do currículum que estabas falando que a LONLOE sí que é unha oportunidade para cambiar un pouco o chip que levamos co tema de sumar, ler e nada máis. E agora sí que lle estamos dando unha volta. Eu tamén comparto contigo esa idea. E sí que desde os centros mellor poñemos un pouco de menos iniciativas como esta última que presentastes aquí, das rutas sostenibles. A verdade que é un bo exemplo para que, neste caso, os tutores dos centros podan ver esas iniciativas e reconducir un pouco o tema da LONLOE, pero poñelo na realidade que ao final formamos persoas activas e que estén conscientes do que está pasando no mundo real e no que vai pasar dentro duns anos. Nada máis, é eso. Bueno, pois dúas cousas. Primeiro, respecto a este proxecto, o que estou facendo, ahora mesmo estou traballando na sistematización dos materiais, é dicir, como poder leválo a cabo, é dicir, tratar de facer unha estrutura que vala para todos. Claro, despois cada un ten que adaptar o seu contexto, o seu pobo, pero que sirva para que cada centro ou cada titor ou titora poda collelo e dicir, bueno, vou levar un proceso de participativo coas alumnados con repercusión social. Levarame un tempo porque non teño moito, pero todo o que fago e todo o que facemos vai para a web publicado. E a segunda cousa é que, nada, espero mirarte na Illa de Arousa o día 7. A invitación está botada. Muy bien, pues yo creo que el resumen está claro, ¿no? La ciudadanía debe ser activa, pequeñas acciones individuales suman para que sea una tierra mucho mejor. No obstante, yo creo que las acciones deben ser lineales, no solo individuales, sino colectivas y también educativas, políticas y legislativas, porque todos ellos nos llevarán a un mejor mundo, ¿no? Que debemos dejar a las personas que nos sigan. Y nada más, recordarles que el 24 de mayo estará con nosotros Marina Echevarría, a lo cual invito a todos ustedes, y antes de cerrar el acto, pues lo va a pechar María del Pilar García de la Torre, que es la vicerrectora de Internalización y Cooperación. Así que cuando guste. Sí, creo que había una pregunta más, no sé qué... Sí. Perdona, Celemín. Bueno, yo quería hacer una pregunta también. porque muchos de los proyectos que planteas te trascienden un poco el ámbito del aula y van al centro. Entonces, claro, a la hora de crear red con el alumnado y participación con el alumnado, ¿cómo gestionas la participación y la implicación del profesorado para lograr esas medidas a nivel de centro?
Bueno, por ejemplo, en el proyecto Recreo Residuo Cero, un puede inscribir a nivel de aula ou a nivel de centro por si non consigue este consenso para aprobalo en consello escolar, non? Ou en claustro. Entón, ti podes inscribirte só coa tua aula ou co centro. Pero o fundamental que agora, o fundamental é facer este proceso de diálogo cos compañeiros e compañeiras. O bo da LOMLOE é que recolle que a partir de agora ten que estar recollido no proceso educativo, no proxecto educativo de centro, esta perspectiva medioambiental. Non é que teña que haber un proxecto medioambiental, pero sí que ten que estar recollido e ten que estar recollidas que medidas e que dende o proxecto educativo de centro. Aí hai unha ferramenta fundamental, unha porta que se pode abrir para transversalizalo, non? E para moitas veces estes proxectos ou ideas que nacen da biblioteca, que podan hilarse a través dos diferentes cursos e das diferentes clases, pois así, pois a través de libros ou de diferentes iniciativas. Pero o importante é transversalizado. Depende do centro educativo, non sempre é sinxelo. A veces un está en un centro e traballa como se estuvera solo nunha unitaria. Pero por eso está Teachers for Future Spain, para unir todos eses cans verdes que están por aí loitando. Gracias. Muy bien, pues disculpe que no la había visto. Creo que hay otra. Ahora, sí, pero es la última, ¿eh? Porque yo soy muy draconiano con el tiempo. Sí, se puede, como me faltaría más. Pois moitas gracias por a deferencia. Bueno, nada, súmame os parabéns. A verdad que me parece que se conseguíramos que os centros educativos puderan ser eses pulmóns nesta situación de emerxencia climática, sería estupendo. E na charla, a verdad que fixeche así un percorrido sobre boas prácticas que dan moitas pistas e sabemos que moitos centros o están facendo, non? Cando entramos un pouco en esta cuestión da desesperanza ou de como a adolescencia, a mocidade se poden meter aí un pouco aí, eu creo que o problema tamén é canto queremos chegar ou a que fondo queremos chegar, non? E me refiro ao tema do consumo, porque isto, tomado moi en serio, apela a reducir o consumo. E eles están vendo que, bueno, que a sociedade mantén unha actitude de doble moral en estas cosas, incita ao consumo, ao mesmo tempo que lle dis, bueno, pero cuida do medio ambiente, e somos capaces de convivir con ese doble discurso, non? Entón, bueno, a mí eso preocúpame porque a veces cando os adolescentes se manifestan así de cando en vez sobre o tema de emerxencia climática, hai a veces como unha apelación crítica ao que estamos facendo, dicindo, nos vais a deixar un papelón que en parte, pues, en fin, desafortunadamente eso é certo, non? Entón, o fío desto, que pasa que igual daba para outra charla en outro momento, a mí se me ocurría si o tema do decrecemento ten algún lugar en todo isto, porque é un tema incómodo. A ver, es como si te apuntaras a un funeral, e a un funeral ninguén se quere apuntar e o morto vai porque ten que ir, non? Entonces, que pasa con eso? É dicir, como chegar a esa apelación a reducir o consumo sin cargarnos a lógica social ou cargándonos, non sei a onde se chega con isto. A palabra de crecemento é case como unha palabra tabú, non? Por eso. Pero porque está mal contextualizada e moi mal usada. Moita xente asocia de crecemento a racionamento e hai que volver ás cavernas, e non se trata disto, trátase de consumo consciente. E moitas veces, claro, vivimos nunha sociedade onde se asume benestar o facer acopio de cousas de certas marcas, e canto mellor marca leve se supón que vives mellor, e non hai esa correspondencia real, non? Entón, disociar que vivir mellor non é ter máis cousas é o principio, non? Estamos nunha sociedade onde falamos de cargas familiares. É dicir, os nosos fillos son unha carga, non? E temos que pagar a outra persoa para que este, porque tal. Claro, implicaría un cambio de sistema, pero sí que é certo que é un movimento que é preciso, que é necesario, e que non implica para nada vivir peor. Pero como ti ben dixeche, isto dá para unha charliña ben longa tamén.
Ahora sí. Ya no le dejamos a nadie más que hable más que usted. Adelante. Bueno, pues reitero las felicitaciones. Yo creo que todos los que aquí hemos estado hemos disfrutado muchísimo de tu charla. A mí me ha parecido muy interesante no solo las experiencias que has contado, sino esa visión que le has dado de ciudadanía activa, de pensar que los niños, por ser niños, no quiere decir que sean incapaces de ser ciudadanos activos. Y esa unión o ese implicar al Concello en todas vuestras actividades, bueno, en las que has expuesto, siempre de alguna u otra manera estaba el Concello presente, creo que es uno de los mejores ejemplos para los niños de que ellos realmente sí pueden ser ciudadanos, que tomen decisiones y que la política no es pues esto que a veces escuchan en casa, de que la política es terrible y todos los políticos son unos ladrones, ¿no? La verdad es que esto muchas veces se escucha y los niños crecen sintiendo eso, lo cual es una pena, porque la política pues debía de ser la más bella de las profesiones junto con la enseñanza, ¿no? Trabajar para el bienestar común. Bueno, pues reiterarte nuestras felicitaciones y te seguiremos todos en redes y todo vuestro trabajo y esperamos seguir colaborando en el futuro. Gracias. Un placer, gracias.